As leonas foron recibidas este mediodía no Concello polo alcalde Xoan Xosé Dieste. As xogadoras atópanse dende hai varias semanas na localidade preparando o próximo torneo de clasificación para o Campeonato de Europa de 2019, no que se enfrontarán ás seleccións de Romania, Letonia e Bosnia e Herzegovina. Se ha hecho un esfuerzo grande, la federación, el concello, el club ha hecho un esfuerzo muy grande para que nosotros podamos asistir, bueno, a este periodo de preparación y eso, pues bueno, nosotros intentaremos corresponder. Ademais das xogadoras e do corpo técnico, no acto tamén tomaron parte o presidente do Club Boiro Voleibol, Óscar López, e o presidente da Federación Galega, José Ángel Luna. Os dous agradeceron a presenza do combinado nacional en Boiro. El hecho de que estéis en Boiro, la verdad es que para nosotros es un orgullo, siendo un pueblo, una comarca donde se vive tanto el voleibol, para nosotros es muy importante que estéis aquí porque, bueno, es un paso más en la promoción del voleibol en la zona y sobre todo en Boiro. Para nosotros, para la federación, para el voleibol gallego, es importantísimo teneros aquí, sobre todo porque hay tres chicas aquí que hemos visto crecer desde que eran niñas y eso para nuestros jugadores y nuestras jugadoras es un espejo en el que mirarse, ¿vale? Unhas palabras que tamén refrendou o rexedor boirense. Yo creo que es muy importante que estéis aquí, os doy las gracias y para mí es un orgullo. Y en el nombre de mi pueblo, pues os seguimos esperando aquí. Estamos aquí para lo que vosotros digáis. Y nosotros encantados. Y vosotros ya sé que tenéis que complacer a mucha gente, pero siempre seréis bienvenidos, ¿no? Despois do intercambio de agasallos no salón de plenos, realizouse a foto de familia de rigor diante da casa consistorial. O combinado nacional disputará en Boiro e en Noia varios partidos amigables contra Bélxica os días 3 e 5 de agosto e con Portugal o 10 e o 11 dese mesmo mes.